Mira unha cousa, estábamos falando dese primeiro amor que foi como un visto e non visto, despois marchastes da aldea. E a onde fostes? A Bilbao. A Bilbao. E por que fostes a Bilbao, Manuel? Porque tiña ali dúas irmás e fun á casa dela. Pero- Ele ganábase máis. Iba a dicir eu, claro, bueno, como moitos galegos que se foron buscar a vida por España e por fora de España. De que traballaches ali? Albañil. De albanel, que xa dixestes antes que era tamén do que che gustaba. É duro, pero ganábase. Sí. Claro. E despois, resulta que me contaron que te presentastes voluntario. Estábamos vendo unha foto túa na Marina. Trouxestenos unha foto túa na Marina, que estamos vendo agora mesmo. Mira que guapo estabas aí, que boa planta xa tiñas desde Eso era de aquel. repostero de oficiales y jefes. En Ferrol. Sí, en el crucero Canarias. Anda. En el barco crucero Canarias. Pero- Era o barco máis grande que tiña a Armada naquela época, Era o non? crucero. Sí, sí. E como foi facer a Estaba mili de ali? repostero de oficiales y jefes. Como foi facer a mili nese cruceiro? Fue un voluntario. Nada máis. Mal feito, Manuel. Voluntario nin para comer. Pois pasei, non ben. Dicíano na mili, dixérono sempre, voluntario nin para comer, home. Pero é que non fixen mili. E logo? Tuve un ano de repostero e o outro ano xa me meteron a cantar no coro da Marina. Atención, cantar. que foi a televisión a cantar grazas ao Sí, coro da dúas veces Marina. en televisión. Que me dis? Cantei dúas veces en televisión, en Canciones de la Mar en Barcelona. Porque daquela ainda non existía a televisión de Galicia, senón viña a cantar aquí tamén. Estaban de Ferrol, claro. E cantei un ano no coro da Marina, un ano inteiro. Entón cantabas ben, non? Non só bailas ben, senón que tamén cantas ben. Antes cantaba Orneo. Bueno, hai que ir pouco a pouco, Manuel. Mira, terminaches a mili Sí. e volveches a Bilbao outra vez, Sí, pero non por moito tempo. no, Por qué? Porque ti a onde querías ir? porque de Bilbao xa marchei para Alemania. O teu era ir para Alemania, sempre che andaba aí na O cabeza. carto. Claro. O carto. Porque era donde Suiza, Alemania, Argentina, donde marchaban moitos galegos en busca do cartiño, pois para sair adiante. O que había, o que había. O que había? En Alemania de que traballaches? Conductor de elevadoras. De carretilleiro. Sí. E como foi chegar ali a Alemania? Como os demais. Pero o idioma, como levaches ti? A los demais, e para mí gustaría pouco a saber... pouco aprendendo, como os demais aprendendo. Non che costou, porque o alemán, mira que duro de aprender. Sí, sí. Non é como o italiano, que ainda Sí, ten un aquel. Sí, é duro. Claro. E no traballo deronche unha vivenda para ti, contasnos, para vivir ti só, pudestes vivir ti só, mentras ibas de carretillero. Sí. Mira, si que eres tímido, que xa non lo dixo a túa filla, estás un pouco nervioso, verdade, Manuel? Non, ahora coño. Non está nada nervioso, Manuel, é só unha impresión miña que parece que Manuel está Puxerme de nervioso. carretillero, puxeronme despois, como sabía de todo, puxeronme de encargado, despois fun ao almacén, puxeronme de encargado tamén, e dali fun a Manga do Mar Menor. Este é o Manuel que A me gusta ver a Cartagena. min, que nos conta todo. E estando el en Alemanha, porque el xa se nos vai a Manga do Mar Menor, sempre tiveches a túa terriña moi pretiño de ti. A Santiago voy ligerito Caminando, Los Tamara, por si la lluvia me va mojando. A Santiago voy ligerito caminando. por mi niña Carmela, que en Compostela me está esperando. Voy subiendo montañas, cruzando valles, siempre cantando. Oh, verde me acaricia, porque acaricia ya estoy llegando. o que non sei se molesta, Pucho Boedo. Está lembrando, Manuel, está lembrando os Tamara, Pucho Boedo. Como te lembrabas en Alemania de Prudencio todo Romo. eso, Manuel? Claro que sí. Porque ti, claro, como outros moitos galegos, facías vida no centro galego, En alemán. en Alemaña. Sí, íbamos ao centro galego a bailar, eso sí. A bailar, Sí, sí, a falar. sí, justo. Seguramente algunha partida tamén habería. Tamén. As cartas. O centro galego de que cidade? Mannheim. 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 De toda a vida. Parece Xapón, No sur, Mannheim, no sur de Alemania. no sur de Alemaña. E había centro galego ali. Sí. Estamos en todos os sitios,
Calquera día sorpréndenos un centro galego na Lúa. E dali metíme tamén a xogar no fútbol. Tamén 7 anos na Liga de Estranxeiros. Agora entendo tes Porque, toda a claro, razón. nos en- Só che falta o de enterrador. Nos centros galegos, claro, había esas liguillas entre uns e outros. Ligas, sí. Eso tiña que ser divertido tamén, Ajá. Pero entre partido, carta e baile ali na Alemania, Manuel namorouse dunha alemana. Ahora poste un pouco serio, Manuel. O que había, el. O que había? Como conocestes a esa namorada, Manuel? Como a conocestes? Vivíanos de frente. No, entonces non foi unha casualidade, igual era o destino. No. Igual era o destino. Vivíanos de frente, así empezamos. Desde o primeiro día que a vistes, que pasou ese primeiro día que a vistes? Estábamos xuntos ali, seguido, vivíanos en frente. Estábamos seguidos xuntos. E rematástedes, ademais, traballando xuntos, tamén. Sí, na John Deere, fábrica de tratores. Sí. John Deere. E houve un momento en que cada un traballaba nun sitio diferente, pero nunca deixastes de vervos. Porque ti querías moito a esa muller. Xa cando a metín a traballar xa estábamos casados. Claro. Canto tempo levaba de xuntos? Un ano? Un ano, Levaba máis ou menos, Dous. máis ou menos. Cando soaron as campás de boda? Por ano, 2 anos. Máis dun ano, casi 2. E xa soaron as campás de boda. Coño. Aí ben, o de enterrador. O campanario. Este é o da boda. O campanario, Manuel. Por que foi un noivado tan curto? Dime, Por que vos casástedes tan pronto, podemos decir? é o que facíamos. Porque seu pai... A min contáronme, home, podías facer moitas cousas. Eu non vou meterme no que facíades, pero escoita. Casámonos e compramos unha casa ali en Alemania. Pero a min contáronme que seu pai non aprobaba ao principio moito a vosa relación, non? Meu pai como iba a probar? Seu pai. Ah, seu pai. Sí. Era máis bueno que Dios, nunca dixeron nada. Quen dixo eso? É un pouco que eu teño aquí no guión, pero igual está equivocado. Non pasa nada, seguimos para diante. A ver se teño que buscar un abogado. O que pasa que... Mira, o a que min foi teu gustaríame- sogro seguro que non entendía o galego, Manuel. A min gustaríame que nos... Sería neso. A min gustaríame que nos contases un pouco como foi esa boda, porque foi un pouquiño especial, non, Manuel? Foi unha boda ali entre nós, nomás. Amigos que tiña, os familiares dela, nada máis. A túa muller era evangelista, casouvos unha muller, Evangelista. non? Son casi todos ali evangelistas. Claro. Pero claro, para aquí, nos contámolo, porque aquí en Galicia, o mellor hai moita xente que non o sabe. Entonces, non pasa nada, a túa muller era evangelista, casouvos unha muller cura, non? Por qué? Buenísima, unha muller buenísima. Por eso o queríamos contar, Manuel, para que a xente sepa tamén pois, como que hai bodas diferentes e todas son válidas. E logo viaxastedes a Galicia para coñecer a túa familia. Claro, porque non puderon ir a Sí, boda. ninguna. Claro. Como foron os primeiros meses do teu matrimonio ou anos? A ver, pois, tanto o final como o último, contentísimo, queríamos se fora. Compramos unha casa no centro de Alemania, levei a meus sogros a vivir con nós, pagaban o alquiler a min, vendín a casa e comprei en Cartagena. Pero antes deso, fostedes pais. Cando tiñades Sí, máis sí. ou menos sobre 40 anos, non? Sí, por aí. Ela cerca de 30 e pico tiña el, 30. E cando che dou a noticia de que estaba embarazada, Celebramos. Claro. ollo que hai homes que deixan as mulleres cando lle din que están embarazadas. Moitas sentáronnos aquí para contárnolo. E por eso eu te preguntaba, é moi bonito que de repente a túa muller che diga estou embarazada e te digas, pois que boa noticia que me estás contando. Sí, señor. Alegría hai que ter. Claro, Sí. claro.